Vamos a renunciar á marca de identidade do Partido Popular nunha campaña das autonómicas, que sempre son as grandes mobilizacións, con moita xente, con moito movimento, con moito impulse. Bueno, pois eso hai que seguir tendo, pero de outra maneira, guardando todas as medidas sanitarias e intentando transmitir que isto vai de elegir quen se ten que encargar de Galicia a partir do 13 de xullo para todo o que ven por diante, que é moi difícil. Primeiro, examinar todo o que fixemos estes 4 anos e, sobre todo, preguntarlle a quen vai a votar o 12 de xullo quen quere que se faga cargo de Galicia a partir do día 13 e de afrontar todas as dificultades que, sen dúbida, vamos a ter. Arrancamos a campaña electoral con moitas ganas e moita ilusión, non? Creo que o PSDG ten un proxecto serio, un proxecto de futuro que pode dar unha saída da crise donde non deixe a nadie no camino e donde todos os galegos e as galegas poden sentirse representados. Se os votantes progresistas, os votantes de esquerdas queren un cambio para Galicia, a única alternativa útil é Gonzalo Caballero para quitar a Feijóo da Xunta e Gonzalo Caballero como presidente. Decimos que hai partido, o BNG vai a por todas, queremos propiciar unha grande mobilización con moito ánimo, con moita determinación, con moito entusiasmo para facer posible este cambio galego, porque ademais hai unha maioría social no país do 60% que lle gustaría que houvese outro goberno e creo que esas expectativas de cambio e dun novo país están hoxe en día representadas pola opción da esperanza e de futuro que é o BNG de Ana Pontón. Por lo tanto, saímos a por todas tamén nesta comarca de Pontevedra, que vai ser clave para a derrota do Partido Popular cun gran ascenso do BNG.